Ola a todas, ola a todos, benvidas, benvidos á miña canle outra semana máis. Pois hoxe decidín facer algo un pouco diferente, que é decidín poñerme un límite de presuposto. Entón decidín facer unha casa por menos de 5.000 euros ou simoleones, que son os cartos dos Sims. A ver, a verdade, vai ser unha casa pequeniña, non vai ter nin moitas decoracións, nin moito mobiliario, nin nada. E a verdade foi bastante difícil porque, bueno, tamén hai cousas con prezos moi raros e creo que ao final non acabei gastando todo e, se mal non recordo, o baño non é totalmente funcional. Pero, bueno, teño que darlle unha voltiña a ver como arranxo eso, pero ainda así quería subir o vídeo igual. Bueno, pois como vedes estou utilizando o mobiliario máis barato do xogo base. Vai ser todo co xogo base, intentando utilizar tamén así, pois iso, quizás cousiñas que non utilizo tan a menudo, porque, bueno, sempre paso que é un poquinho máis caro, un poquinho máis bonito, por decirlo así. Pois sí que tiven así algúns problemas, así agora parece que me está quedando moi ben, o que me vai quedar moi ben, pero non, a verdade, ando ben diante para atrás, move aquí, move alá, facendo a máis pequena, que se poña unha cama, que se poña outra cama, que non me gustaba coa cama, que, bueno, en fin, porque a verdade, a ver, que as cousas nos Sims están moi caras. A ver, realmente non hai tantísima variedade, a non ser que teñas todos os packs. Entón, pois aquí estou preparando máis ben a zona de vivir, rollo salón, cociña, dormitorio, todo en uno. E a verdade, esa cama non é que me guste moito, pero bueno, e aquí empezo xa a reorganizar, que a ver que vou poñer, claro, aquí estou poñendo aí en esquina, para que quede mellor, que quede poder quitarle un cacho. E, se mal non recordo, creo que lle vou quitar unha encimeira, porque non dan os cartos. E a verdade, estas ventanas están moi chulas porque son moi grandes, dan moita luz e son super baratas en comparación ás outras cousas, porque, bueno, xa vedes aí abaixo que están como en orde e son as segundas máis baratas. E isto nos poñendo de cor marrón, pero ao final vou nos rematar poñendo de cor branca, porque parecíame que quedaba mellor, e sobre todo coa pintura que poñín para a parte exterior. Claro, intentei ir así, bueno, que tiven que andar, iso xa digo, pon, quita e pon, volve poñer, volve quitar, porque non daba, o sea, non me daban chegados cartos e non quería que me quedara pintada a medias. E estou collendo unhas desas como pegatinas de parede que valen así, bueno, pues para decorar un poquichiño, como para que pareza que hai algo, pero, bueno, creo que costan como 1 euro ou 5, non sei. E menos mal que poden poñer a televisión esa que... bueno, non, isto é do... Sí que utilicei outro pack, o de vida ecolóxica, sí, esa televisión é do pack de vida ecolóxica, que é como o do menú de depuración, bueno, é moi barata, costa 25 euros ou así. Aquí estou intentando arranxar un pouco o baño para que me quede máis pequeno e poñendo unha ducha. Pero é iso que vos comentaba, que non vai ser funcional, o sea, a ducha sí, é para lavarte as mans sí, pero para facer pis non. Entón teño que reorganizar un pouquiño. Nada, aquí estou facendo casa outra vez un pouco máis pequena, porque xa vos digo, 5.000 non chegan a nada. Teria que facer... Pero, bueno, ainda así intentarei facer probas con menos aínda, con 2.000 ou así. Bueno, como vedes, non hai moito que contar, está todo así xunto. Intento colocar as cousiñas para que queden á vez bonitas e funcionais, pero sen gastar moitos cartos. Co tema da cama, ao final, o que fixen foi poñer como... O sea, puxen un sofá, que é do pack de...
como se chama? É que sabe en inglés, pero non me sabe en castelán. Bueno, de decoración, que ten a carreira de tamén de traballo, o de interiorismo, que ten a carreira de decorador de interiores. Pero claro, pensei eu, no sofá tamén podes dormir. Non dormes igual de ben que nunha cama, pero podes dormir. Que pasa? Que claro, tes que como tomar varias siestas, porque estuve no probando, tes que tomar varias siestas, como para poder dormir o que sería equivalente a unha noite completa. Pero podese facer. Podese facer. Daslle varias veces para que se poñan aí na cola esas accións e podese facer sen problema. Aí estou escollendo o sofá, que primeiro, bueno, poñer iso, pois como un sofá, e logo vai se me ocurrir en plan, ei, e se poño aquí? Pero claro, hai esa parte que é máis curtiña e logo hai outra que se ve abaixo tamén que é máis longa, como se fose unha cama. E a verdade, pois tamén vou cambiar un pouco así o esquemiña de color porque iso, estaba en dúbidas, non sabía, claro, tiña as ventas marróns, e o sofá negro, a mesa tal, o corto baño blanco e azul. E ao final creo que vou optar así por tons máis negros blancos ou marrón escuro, que de acabar cambiando tamén a encimeira da cociña. Aí, como vedes, tamén quiteille o, o fregadero, porque total nunha casiña tan pequena podes lavar os pratos no baño que total non che pasa nada, non tens que recorrer aí 50 metros. E ao final cheguei iso, vou poñer as ventas de cor branco e por dentro pois tamén intentarei coller así algunha pintura e de poñer algunha decoración máis. É que estou discurrindo un pouco que estantería poñer, que decoracións baratas podo poñer. Non quixen poñer todo nese lado porque parecíame que daba así un pouco un lado moi aturrollado e outro lado sen nada. Entón, pois que me parei a estantería e logo puxenlle tamén uns adorniños así de madeira, pero creo que están un pouco clicheados, porque, o sea, como que teñen unha forma ou de cisne ou... Si, un é un cisne e outro non me acordo que era. Pero despois quedan así como se foran bolas de pelo, ou non sei. A ver se o poño aí para que o vexades. Aí está, aí está. Pono colocar e vai quedar, aí está, feito como unha bola de pelo. E vou poñer aí o gato este, que é un gatiño hasta meu guai, e queda, non sei como que queda, pero non queda como un gatiño. Pareceme un pouco mal, a verdad, pero bueno. En fin, é que claro, porque é que para iso que non aparezan como estatuas con formas concretas. Sabes, que aparece como unha bola e listo. Aí aquí chega o momento do da pintura. Que bueno, en fin, dixen, polo menos vou pintar por fora para que pareza que está un pouco rematada. Puxenlle así un tono verde, logo así un máis marronciño, para así darlle un pouco máis de interese. Pero iso aquí é cando vou cambiar as ventas de cor, porque non me gustaba moito como quedaba, bueno, a porta, claro, como lle quedaban así en color marrón, porque non lle destacaba nada, a verdade. Non me gustaba. E bueno, tamén vos digo que menos mal bueno, que os teitos son gratis nos Sims, porque senón tampouco tería teito. O sea, teito non, perdón, teito tería, o que non tería sería tellado. Aquí primeiro puxen esos azulexos azuis, pero logo vinos de poñer así máis en tons brancos, porque parecíame que quedaba mellor. Bueno, tamén me costou traballo poder poñer chan, que dixen xa en plan de, bueno, mira, para poñer unha raia mellor non poño nada, poño unhas baldosas aí para a cociña e o resto que dello chan gris, que tamén que vai con todas as cores. Estábame debatindo en plan que ver que cal era máis barata, se había unha por menos de 4, pero non. Nada, e nin todo baldosa, nada, non me chegaba nada, sempre me quedaban aí ou unha fila ou dúas. Se me pus ver cunha alfombriña, pois cubro un pouco mellor. Efectivamente, cunha alfombra queda mellor, estupendamente, e non fai falla poñer chan de ningún tipo. Non creo que este sim lle importe moito.
É verdade, pois iso, prefería forrar un pouco de cartos no chan, pero sí que tapar as paredes porque as paredes che que quedan un pouco máis feas se están aí, bueno, con esa especie de escayola, cousa rara. E ao final optei por poñerlle a parede branca porque efectivamente pois queda mellor con ese color que escollen para a outra parede, porque senón así o azul e o violeta parecime que quedaba un pouco raro. E aquí, pois, en principio, vou a poñer así un tellado normal de dúas augas, pero despois pensei, a ver, estamos no deserto. No deserto non chove, así que vou a poñer un teito destos así planos. E claro, poxenlles así, o sea, poxenlle dous, pero a cuestión é que, para sorpresa de nadie, pois non poden pintalos, nin poñerlle nada, porque non teña cartos. E de feito creo que me acabaron sobrando esos 19 ou así, porque claro, porque con eso non podes facer nada. Non podes nin pintar, nin non pintar, nin nada. Non podes facer nada. E quedou así pois, o tellado un poquinho cutre, pero bueno, pareceme que polo menos quedou adecuado a zona na que está, que é unha zona desértica. E cheguei un pouco máis o buzón e creo que acabei pintando de negro. E claro, quixen buscar por aquí polo menú de depuración así algo para a paisaxe, pero debe ser que ao estar como teño un SIM, claro, non teño acceso a todas as cousas. E entón foi como, bueno, pois nada, quedarase aí unha paisaxe desértica para un bo deserto desértico. E nada, pois iso é todo. Agardo que vos gustara esta construcción e vémonos no seguinte vídeo. Chao!